señoras e señores, son as 7 menos 3 minutos da tarde. Aquí estamos os do Voltas co Prato cociñando como cada tarde en directo. Somos xente boa, xente maravillosa, xente que cociña. Pois pasan cousas, a veces, porque isto é directo. Noutros programas non pasan, neste sí que pasa. Ás veces caen as potas, as cazolas, demais, bueno, é o que ten. En calquera caso, seguídenos en @Voltas co Prato porque aí temos penduradas case todas as recetas que facemos todos os días do ano. E atención, porque dende xa temos publicado o gañador ou gañadora do último sorteo do Voltas co Prato. Así que, por favor, entrade en @Voltas co Prato e aí poderedes saber se sodes agraciado ou agraciada destes premios. Imos chamar aos cociñeiros do Voltas co Prato. Recibimos cun fortísimo aplauso aos dous titáns que capitanean este barco da cociña polas tardes da Galega. Que pasen Xulio Mato e Begoña Vázquez. Aplauso para eles. Como aplaudiu a xente, Moi ben, moi ben. A xente está activa con vos. Claro. Gustadeslle a xente. Non sei por qué. Eu tampouco. A ver, un aplauso para Xulio Mato e Begoña Vázquez. Gracias. Como vos quere a xente, a pesar de como sodes, Pois nós somos majísimos. Sí, eso é certo. Normales. Somos normales. Tamén é verdade. Facemos o que Que o podemos. teu lado xa é moito. Bueno, eu son bastante normal, Bueno, ti Dime moi- ti, moi se especialito, un non poquito coñeces estreñita. xente que é peor que a min. Sí, bueno, é mellor, É mellor tamén. Sempre hai un por encima e outro por debaixo. Bueno, veña, imos cociñar, hoxe temos material do bo, Temos cousa boa, a ver que nos trae Isabel de Mondoñedo. Hola, chamo-me Isabel, son de Mondoñedo e encanta-me o queixo afumado. Quero que me fagades algún postre que leve queixo afumado. Eu como solo, como tarta de queixo, e a ver se vosotros descubrides algo por aí. Ahora podedes que estamos en Semana Santa facerme un postre que leve queixo. Aí vos quedase reto. Mándolles un bico aos meus fillos. Dámoslle un aplauso a Isabel de Mondoñedo, que nos trouxo, vamos, a receita do mes, a receita do ano. Estades vendo igual a imaxe máis bonita que podedes ver en Galicia. Sabedes que eu son de terra de queixo, polo tanto, ver queixos neste plató para min é maravilloso. É un queixo afumado tan rico, tan saboroso. É que está... O sea, eu xa non me botei colonia para... Sabes, para frotarme. Para performarte con queixo. Sí, para frotarme co queixo A afumado. verdade que che vai, podías sacar o de queixo. O de queixo. Mirad, que cantidad de queixo afumado ricos, saborosos, os que temos hoxe aquí para cociñar, pero... Son moitos. Son moitos. moitos. Eu creo que son demasiados, Xulio Mato. Sí, a lot. E igual que uns fomos boa xente, ti crees que... Eu teño que facer o meu papel. Eu xa son aquí o azafato. Podemos ser boa xente hoxe Sí, tamén. home, claro. Pois veña, imos sortear co público tamén 5 queixos destes afumados. Collede un e ide pasando, por favor. Voulle pedir ao público que cada un colla un papel, vale? Vai sobrar un que é para a convidada, que é para Isabel de Mondoñedo, que pediu doces, pediu sobremesas. Entón, claro, que imos facer, Jules? Moi ben. Torradas, que estamos en Semana Santa. Que ricas, Torradas que llevamos a engadir este queixo que lle vai dar un toque salgado super rico. Unhas torradas con pan de brioche que estamos hasta narices de velo por Pero todos me lados, encantan, pero que está moi rico, entón con isto vamos a facer moi diferente. Vas facer sobremesas. Con Sobremesas. este queixo fumado que normalmente se utiliza en receitas salgadas. Pero Bego tamén o vai utilizar para outra sobremesa, creo, non? Sí, moi ben, Xuli, moi ben traída. Dalle. Que vas facer? A ver como acolles. A ver como acollo, vou de recoller por aire. Bueno, pois eu vou facer... Leite fritido. Leite frito. Vai facer. Leite fritido. Quero dicir fritido. Fritido, vale. É Sí, como vai ser. leite fritido. Así sin máis. Non, sin máis, non? Con queixo afumado. E por vamos facer que lle queda ben ao queixo. Cale o seu... O sea, tú, chupito. cando vas... Marmelo. Exactamente, pois unha salsa de marmelo. Oh, que rico. Viches que ben. Que rico, Unha salsa sopa. Pois, Salsa, sopa, crema. Cantos tedes que levar? Tedes que levar algún de aquí? Pois veña, collede un. Señoras, señores, cociñamos con este queixo afumado maravilloso na Voltas co Prato. Imos cos cociñeros da Voltas. Veña, Vamos. vale, pasa por aí. Mira, así. Mira que malo falla, é increíble. Me vas botando para atrás como si esto fuera. Veña, vamos con Begoña a cociñar na Voltas co Prato. Que ben bailas. Wow!
A ver, que se vexa ben aí o queixiño. Ostras, está súa o queixo, Sí. Súa o queixo, Hai que dicir unha cousa, Que ben uli, que? Esta corteza é das cousas máis ricas que hai. Mira, Hai que usala. mira, o luns cociñamos tamén con estes queixos. Sí. E ti non estiveches. No, eu non estuve. Vale, e o luns dixen que ti dicías sempre que esta codia Sí. é a codia máis saborosa. É a verdad. ultra codia. Sí, por qué? Porque isto, por exemplo, ahora vou facer... Bueno, espera, voume explicar ben. Vas a explicar. Vai no intentar, vais intentar explicar. Esta codia, Sí. o que facemos é, por exemplo, querémola usar. Limpámola así ben limpiña, Xa con que suba papel. a codia xa Isto dial. é unha maravilla. Sí. E calquer queixo galego, podemos usar a codia, podemos comer, sin problema ningún. Sí. Vale, sí, limpámola un pouquiño cun papel, así, e xa podemos usar. Unha salsa de carnes. Vamos facer unha carne á parrilla este fin de semana. Cortamos esta codia, infusionámosla cun pouquiño de nata e xa temos unha salsa de queixo afumado que está riquísimo, Como sabe, Home, xa Como sabe, vaya vaca, fíxeno moitas veces. Veña, a xente da casa que nos chame ao 664-483-419, teléfono da Voltas co Prato, para dicirnos o que bordea a gana, Sodes fans deste queixo? Gusta vostede? A quen non lle gusta este queixo? Mal. A que non lle guste, mal. A quen non lle guste, mal. Moi Pois mal. estádelo vendo aí nas vosas pantallas, un queixo espectacular, rico. Así que, nós hoxe aquí facemos doces de Semana Santa. Se hai algunha receita que vos guste, chamade ao 664-483-419 e recordade que repartimos cartos, 50 euros dunha vez, 50 de outra, con preguntas relacionadas con este maravilloso queixo. Non dixaches na televisión dos queixos. Veña, que? Cando queres... 12 espera. Na televisión, Dos queixos. por que 12 queixos... 12 badaladas. Sí. Moi ben. Estamos facendo a campaña. Estou esperando que veña Xulio porque quero enseñar... No. Quero ensinar unha cousa. Hoxe, Eu teño moita plancha, hoxe díxome un xefe, Que? que ia ver o programa. Moi ben, se me Entón, gusta. que lle quede clara a campaña. Moi ben, a campaña. Queremos dar as campanadas este ano 2026-2027. Para iso veño eu. Sí. Correcto. Este é o noso manifesto. Queridísima Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia, CESAG. Nós, dende aquí, dende a Voltas co Prato, solicitamos encarecidamente, se non é moita molestia, poder dar as badaladas do ano que ven dende a Praza do Obradoiro. Se non fose así... Iríamos a unha rotonda. Correcto. Recibiríamos vamos a ir un a unha comunicado rotonda. Ao azar. no que lle explicaríamos á directiva da CESAG que imos ir a unha rotonda. Sí. Daremos... A ver, deste ano 26-27. 26-27, claro. Sí. Perfecto. Sí. Aí queda a nosa humilde aportación á Televisión de Galicia. É que sexa así ou sí. Veña, marcha de aí que vamos a seguir con Begoña, a ver. Vamos a ver, mira. Vamos a infusionar leite, vale? Pero cando que? Aromas, xa está. Poden- A ver, estábamos ca campaña das badaladas. E aquí... Perdón. A ver, non podes estar todo... Vale. Veña. Canela. Canela. Ok. E que o que nos guste. Gustanos a vainilla, máis vainilla, máis canela. Eu uso en pau. E despois, por exemplo, os aromáticos, por exemplo, sacamos o mínimo do blanco posible e pínchalo porque onde está? Aí O está sabor o do sabor. limón está na parte esta da codia, vale? Os lóbulos estes pequeniños que ten, Pero e que é onde sale o aceite. Son como os poros. Claro, son os poros do limón. E que non ves que sale? Sí. É cando máis cheira, mira. Que ben A tope. Cheira. Entonces, picámola así un pouquiño, vai non saber moitísimo máis. Tanto o limón como a laranxa. Neste caso, ao queixo, a este queixo afumado quedalle moi ben os cítricos, Moi ben. Aí vai. Perfecto. Isto Temos ahora. vale deixar así, pero claro, Vamos a deixar que? así. Vamos a falar de leites fritidos ou cremas fritidas, que non é o mismo. A crema fritida leva ovo. E o leite non leva ovo. Por si non vos quedaba claro. Eso. Que leva? Fariña. Vale. Vamos a apartar unha parte do litro este de leite que botei aí. Sí. Apartei un pouquiño, vamos a botar a fariña e vamos a botar maicena. Vale. Vale? Perfecto. E aquí, por exemplo, se temos problemas de celiaquía, o que temos que facer é Se usar alguén é intolerante, solo non? maicena e xa está, Ao non hai gluten. problema. Vai xa aí. E aí xa está, Ahora Perfecto. podémolo... Perfecto. Bueno, ahora non Vale, hai. mentras quedes mesturando iso, vou Listo, xa está. co veciño, vale? Eu vou ir botando aí, por remexendo pouco a pouco e cocelo Co 15 veciño. 15 minutos. Veciño! ¿Estás ahí? ¿Qué tal? Moi ben. Que queixo, Que queixo, Isto é queixo do bo, non andamos con historias, neste programa. No, Non tontería vamos ao barato. Tontería das Non xustas. vamos ao barato neste programa. Tontería das xustas, mira. Claro.
Mira todo o que fixen xa, eh? Guau, botache leite en un tixol, eh? Leite e nata. Estás a tope, 200 e 200 de leite de nata, vale? Poñémola a quentar. E o que facemos é, co pan de brioche que nos ven enteiriño, quitámoslle as codias. As codias podemos guardar para un pudding. O pan de que brioche, queiramos. antes tiño enteiro cortáchelo, ahora aquí. Claro. Ostras, traballaches. Home, claro. Mire, aquí teño 200 de queixo tamén e 4 ovos. Vale. Que o que vamos a facer é mesturar isto con isto, Sí. o azúcar, son Vale. 80 de azúcar. Este vai ser o ungüento para a nosa torrada, vale? Ungüento. Ungüento. Vai ser onde poñer despois aí. Claro, no, vámonos, O no. claro, vámonos poñer aquí para que enchoupe. Pa que enchoupe ben. Despois vámonos a caramelar aquí con manteiga, pero temos que botar o ingrediente secreto. De hoxe. A ver, Este xa. queixo foi acaramelado. Este Que non queixo. acaramelou? O acaramelador. Que o Ah, acaramele. E vamos a deixar parte da codia hoxe para relalo, eh? Vale? Todo. Vas a meter No, todo tamén no, no, vai ir pero un encima. leva codia e todo. Sí, un quero poquinho decir. de cada, sí. Vale. Aí está. Guau, Vai, un pouco aquí, porque despois vamos a botar outras 2 veces, vale? Espectacular. Isto é... Mira, que xa Espectacular, ule, mira un poquinho que lle botamos, xa ule Sí. todo a queixo. Guau. Claro, é que se che gusta o queixo, se és unha persoa que che gusta o queixo como a min, este Claro. queixo bo que ten é que é un queixo é diferente. Sí. É diferente ao Sí, resto sí, de sí. queixos. Entón ten un sabor así característico, especial, a lareira. Vamos a botar máis Tes queixo. Galicia dentro. Vamos Aí a botar... está. Aí o ten. Cabe bien a Vilalba, claro. No, así non vai cheirar a Chandrexete Queixas, no. Vai cheirar a Vilalba, claro. Evidentemente. Isto podemos botar a cantidad que queiramos, eh? Tampouco demasiado para que non sepa todo só a queixo. Ajá. Porque sea unha torrada aromatizada con estes toques, pero isto está. A ver, isto que empeza a quentar. Vamos chamar a convidado do día de hoxe a ver se lle gustan as receitas, as sobremesas que estamos facendo aquí no Voltas co Prato. Recibimos cun fortísimo aplauso a Isabel de Mondoñedo. Un aplauso para ela. Hola Isabel, que tal? Como estás? Arrímate aquí, por favor, adiante. Como estás? Ben. Ben? Ben. Segura? Segurísima. Si estás mal, dimo agora, eh? Si no, pero non o vou dicir. Pero estás mal ou non? No. Ah, Dios mío. Vai que se me poño mal tamén con tanto merengue. Juan? Bueno, Tamén é verdad? Mira, Xulio Mato, por certo que ben ules, eh? Sí. Botache colonia boa, eh? hombre, Sí. como a min eu uso cousas boas, No, non as no, uso. no, ules moi ben, ules moi ben. Pero ules Gracias. moi ben tamén o queixo. Xulio, contalle, Mellor arrímate. Isabel. que o pulpo. Arrímate, mellor que o pulpo. A ver, Bueno, Contalle, mira, que vas vou facer unhas torradas. vale. Vale, gustan as torradas? Sí. Bueno, pues mira, aquí teño ovo, nata, leite. Ovo, nata, leite. Ai, ti saberás que me dicen a mí. Ah, queixo crema e queixo. Vale, Sí. deste E queixo queixo que afumadinho, queixo? vale? Queixo Queixo. afumado. Home, que Queixo dice, afumado, xo Queixe dixen. fumado de San Simón, non? Queixo, do xusto, bo, xusto, do bo. dese, do bo. Do bo. Entón, mira, agora que vamos a facer é... Vamos a botar aquí toda esta mezcla. Toda non, unha parte, porque non vai coller toda. E vamos a ir empapando. Colle todo. Sí, pero ten que coller o pan tamén. Entón vamos a ir metendo o pan para dentro. Que crees que botou moito? No, Diste, eu Isabel. decía Ele ben que sabe o que collía ten que todo, facer. pero Pero vamos que- a... Uf, mira pai, mira pai, mira pai. Isto bo, que como é un pan moi tenro, logo nos vai empapar. O ideal é deixalo moito tempo. Pero nós, como non temos, pois non vamos deixar moito tempo. Moito tempo que non son de... Eu a mí moito me gusta o brioche ese, eh? A mí Ai, sí. tamén, Oh, eu moito me gusta. A ver, non é o mellor para o corpo, pero Bueno, pero para a mente... pero para a mente é moi bo. Isabel, a ti gusta o brioche? Non sei que nunca o probei. En serio? Probar hoxe. En serio, de verdade Nin nunca o probaste? idea. Pero non o probaste nunca, de verdade? Ostras, pois está moi bo, eh? Mira, isto trátase agora de que vaya Está moi bo. empapando pouquinho a pouco. Vale, vamos a ir movendo un par de Non veces. sei que calas de pan ese. É un pan así... Extraordinario país. moi doce. No, do país non é. Non, é parecido... Dixen eu pa isto. É doce, é É moi doce. parecido ao pan, Sabes? ao pan Claro. de leite, sabes? O pan de Eso, leite. moi parecido ao pan de leite. Moi parecido ao pan de leite. Sí. Pois agora vamos a botar o resto que temos aquí. Aí, baño, ben, baño. Es como ti fixeche máis. Ves? A ver, isto sí que é verdad que se o deixamos moito tempo aquí a remollo, ao final Sí, vai ablanda. choupando, vai chupando e quédanos máis tal. Pero bueno, vamos a ir deixando Pero aí. despois non se che podes facer, Xulio, se o deixes demasiado tempo. Hai que ter cuidado, hai que meter na nevera. Vale, vale. Claro, para que, Vale, non, vale. para que non se nos faga unha papa. Vale, Bueno, ahora aquí vamos a botar un pouco de manteiga, vamos a ir derretendo mentre se nos vai empapando isto. Pois xa leva pouca manteiga ao pan brioche, verdad? Claro, pues ahora máis, Vale. para A dobrar. manteiga da chigura. Dache vida. Dalle vida e sabor, verdad, a manteiga. Sabe, sí. Nada, sabe esto ben. seguimos, É ahora como seguimos, azúcar nada, mellor. dándolle voltiñas con cuidado. Que che parece? A ver, Bueno, bueno, que?
Eu non son experta. Bueno, xa, pero algunha idea terás do que che parece. Eu as torrijas fixenas onte, pero non desta maneira. Vale. Como as faz, rebozadas? A mí me gustan moito rebozadas tamén, Despois debateremos sobre as torrijas. Despois debatímolo con Claro, imos agora con Begoña, veña. Vente para ali, vamos con Begoña, Isabel. Arrímate aquí, deste lado, Aquí Isabel. veixo de moito. Estás, deixa a alfombra que esa está un pouco rebelde. Bego, Leite frito. Sí. Gústache? Sí. Con salsa de membrillo. Que é o que mellor casa. Que é o que mellor se leva co queixo, o membrillo. Bueno. Que fixen? Non sei se viches aí que como fixen a leite frita. Non vin, pero... Mira, botei un pouquinho xa de tive moitas maicena. veces moitas cousas. E que tal, ben? Ben. Bueno, a veces, outras un día O que fago. pasa é que ás veces falta tempo. Falta tempo, tens razón. Onte faltoume. No cazo teño un pouquiño de auga, vale, 2 partes de auga por unha de membrillo, no, 2 partes de membrillo por unha de auga. Vale, por que? Porque fago así unha salsiña como se fora unha sopiña para mollar despois Sí. a leite que frita. ule membrillo. A ti gusta o queixo con marmelo? Sí. Pois este queda A mí o espectacular. marmelo é que me Xa flipa, verás. Mira, esta é a tua receita, é a tal, queixo con membrillo. Sí. Con membrillo. Queixo con membrillo, sí, E sí. por voulle botar un pouquiño de limón, así. Que tamén lle queda ben Que ao lle marmelo. Quedalle moi ben. Sí. Así que xa se lle bota, directamente xa se lle bota moitas veces. Sí. Entonces aquí o que teño, botei o Caramba. queixiño, aquí agora, o queixiño afumado, e agora teño o molde aquí con un poquinho de aceite. Para Que o vas untar en Unto aceite? un pouco en aceite para que non se me pegue. Ah. Vale? Vai no estender Entonces así, que dá un estendo E así. poderías utilizar outro componente graso que non fose o aceite. A mí pareceme que non, que No? é mellor este, sí, Vale, porque vale, unha vale. mantequilla sería unha tontería. Por eso digo, si se podría usar manteiga ou Neste non. caso eu usei aceite de oliva, Podes usar un aceite de xirasol, se queres. É que a min deu unha sensación de como me contestaste que me chamabas ignorante á cara. No, era un pouco, sempre. A ver se eres capaz de pegar do... Tú, digo a ti, pero bueno. A ver, Se ó, queres- xa escuchado antes. Aguántame estoy. Arriba. Cuidado, Pero non me queimes, muller. E rematamos isto que vamos a colalo. Vai pequer. Porque ten a codia do queixiño, vale? Aí. Ten a codia do queixo, entón, así quedanos co sabor afumado perfecto. Aí. Agora que? Cóllelo ti. Collo eu. Isabel, tenme que dicir cal das dúas receitas levarías tipo a Mondoñedo así vendoas sen probar, xa sabes. Só co que ves. Solo co que vexo. Despois probarás. Solo co que vexo, levaría as dúas. Moi ben. Bueno, Iso é o que pensa todo o mundo Xa normalmente. está. Despois, Sí. É a primeira vez que descruzo os brazos, Tuvo así todo o tempo e dixo... Sí. Bueno, pois nada, vou-te mandar a zona de sufridores a pensar, despois chamamos, sí, te vale? exactamente. Veña, para, un aplauso para Isabel que está con nós. Para, outro aplauso para ti, que ben o mereces. Aí, séntate aí na esquina. Ben o mereces. Bueno, o queixo é un dos grandes logros da humanidade, sí, o que empezou sendo unha maneira de conservar os excedentes do leite é agora unha expresión artística, pero como chegamos a ter máis de 2000 variedades? Pois grazas á sabia combinación de leite, callo e sabedoría, claro. Durante miles de anos fixemos todo tipo de experimentos e co tempo descubrimos que facendo cambios nos pequenos tempos de maduración, achegando ingredientes ou toques afumados, como neste caso, podemos conseguir acabados espectaculares. Sí, na terra xa saben de queixo e nós aproveitámonos deste asunto para cociñar larpeiradas cun toque diferente. Quen se anima cun leite frito? E con as torradas, Begoña e Xulio queren conquistar os nosos patais, pero se queredes ir aínda máis alá, onde tedes que ir? A Vilalba, esta fin de semana, o 4 e 5 de abril, é a festa do queixo San Simón da Costa. Lembrade que temos activo un sorteo en @voltas co prato que activamos ahora mesmo, porque me dá a gana a min. Así que entrade no noso Instagram porque temos agora mesmo, dende xa, un sorteo activo e imos regalar queixos afumados para todos e todas vós. Que queirades, lanzámonos así, pimba, a cara, todos os queixos que queirades, son para vós. Así que participade no sorteo, vale, veña. Imos pa aquí. Porque tú eres del sabor. ¿Qué? Ostras, está máis Moi ben. Miren como refriou todo, así, pa. Mira, refriou, bueno, sabemos que é mentira, non? Non é, evidentemente. Pero É que está que acabo de facer tempo estivo na neveira? 2 horas, vale. Mais ou menos 2 horas. E que facemos? Vamos botar aquí a fariña. Vale, que facemos? Isto vai ser... Fariña e ovo. E a bocado fritir. Xa que estamos nas Semanas Santas, isto vai ser bocado de Deus, Home,
Este postre non pode faltar, madre Isto vai mía. ser espectacular, Co queixo ese, co queixo fumado, co marmelo por riba. Apágalle o marmelo que se nos vai queimar. Si me dá a gana, ou... A ver se eres capaz, xame, se queres. A ver, a ver. A ver. Mira, vámonos rebozar. Mira a ver se está o aceite quente. Si, voulle metelo de... No, pero solamente que lle mires, xa sabes, sabes? Un pelín máis, igual lle compra. Por dalle aí un... No, está ben, está ben. Está ben, así. Está ben. Aí vou. Vale botar. Eu se che dixen que non estaba. Por no, ten razón. Non A estaba. ver, A ver, pa que o que non botar entenda, queixo. porque non me faz caso. Marcha pon de Xulio. Xulio Mas. Mira pa aquí. Mira aquí. de queso primero, pásame picante ligero, Como? ya no me puedo aguantar. Digo xo que fixen. Vale. Digo xo que fixen, mira. Sacamos de aquí, manteiga quente, deixamos dourar un poquinho e reviramos. E ahora- Botas a manteiga na tixola, non? A manteiga na tixola. E agora que vamos a facer é, unha vez que lle damos a volta, vamos a cubrir aquí un poquinho de queixo. Porque isto... Vamos a volver a dar unha volta para que nos caramelice un pouquiño. Dios, é que... É collelo. Espera que se nos... E collelo, que cheira a chamusque. Oh, e Que nos cheira a dame... chamusque xa. Dame ganas de pegarlle un bocado, En serio. Aí está. Pois pega yo. Bueno, home, tampouco... Non, Non é plan, tampouco de meterlle un bocado aí así. está, mira. Non se atreve a dar un bocado, cañotas, a ver. Sí, ó. Mételle este, que está empezado. A- Espera, voucho cortar. Córtame un cacho. Voucho cortar que tienes capaz de meter a boca aí. Buah, tan grande. Veña, fai como se fora unha sonrisa. No, pero... Pues está moi bo. Mira, ahora que estamos facendo é unha codia aquí, vale? Para que nos quede crocantiño. Aí está. E vamos a facer polos Esto, dous. Polos por dous dentro lados. así. Polos dous lados, e Por vamos a facer dentro a así. codia. ¿Ves? Material. Que es un pouco pan. Non estou ben, Sí. a verdad. Un pouco viño. Bueno, pois mira, o chiste é este, é o seguinte. Facerlle esta costriña, ahora co queixo, vamos a caramelizar con un soplete, e con azucre, e despois ainda vai levar máis queixo por riba. E agora o que quero que vexas é como está isto. O pouquiño tempo que botou aquí, vamos a sacrificar unha para que vexas o tenro que está. Mira, como estaba o pan, como se desfai. como estaba o pan e como está ahora, Mira que maravilla. Oh, que rico. Está estupendo. Pois ben, teño unha pregunta de concurso para a xente que está na casa. Que receita fai Xulio Mato con queixo? Torradas De que? de queixo afumado. Que faz, Xulio? Como hule isto, Que faz, a Torradas ver? de queixo afumado. 664-4834-19, chamado a volta ao escoprato. Temos 50 euros para repartir coa xente da casa e, ademais, o sorteo do noso Instagram. Así que, por favor, entrade, espallade amor, compartide e gañade os 50 euros ou os queixos, que están moi ben. Podo marchar con Begoña? Sí, se queres, explico, fagoche unha Sí, veña, faime unha unha rapidamente. rapidamente, veña. Veña, mira, vamos a sacar a primeira. Aí vai. Recordemos que lle vai meter soplete. Vamos a meter soplete ahora aí. Temos aquí o azucre. Non sei se se ve ben aí. Vaise ver, ó. Ti non te preocupes. A se ver. Entón, Aí agora vai Xulio simplemente Mato a queimando. caramelar. Oh, que Isto gusto. vamos a repetir con todas. Esto sí que me... Esto, o que fixeches durante 4 anos, no. Pero esto, Esto o xa- do día de hoxe, merece un aplauso. Esto Un xa aplauso por fixemos. Xulio Mato, venga. E agora, aquí encima... Está encendido, está encendido. Xa, apaga. E agora aquí enriba o que facemos é botarmoslle un chisquillo máis. Ah, E que nos queda aí estupendo. por si acaso levaba pouco. Veña, ahora Claro, máis ahora con Bergo. vamos a sacar o resto. Agora vamos con Bergo, veña. Queso de leche, dulce tentación. Begoña Vázquez está facendo leite fritido. Leite fritido. Leite fritido. E agora está facendo a mítica mestura de canela e azúcar. Exactamente. Para ao final, cando saques Sí. de... E que da depende... tixola. Sí, claro. E que depende o que che gusta a canela. Se gustache moito máis canela. Eu son máis de canela, Eu tamén me gusta moito a canela. Sí. Sí. Eu a canela, a canela ás veces incluso lle boto ao café, sabes? Sí, a mí tamén me gusta con café. Que rico está. Sí, Como sabes, sí, sí. De cociñar non, pero de comer. De comer sí, de comer sí. Por eso me encanta este queixo, Mira, aí vai. porque podes combinar co que che dé a gana. Sí, É sí, un sí, espectáculo, queixil. Aí vai. Deixamos que se doren un pouquiño. Wow. Teño isto aquí encima, pregúntame a directora por que teño isto aquí encima. Porque teño aquí o huevo, teño todo, mira. Teno todo mal colocado. Estou jugando... Sí, sí, pero sí, está a miña altura.
Sí, sí. Sabes? Estaba Mira que estaba guai. cómoda. Aí vai, ves? Isto é importante, mira. Mira, aí vai... Pensé Abrimos. que ibas a abrir. Vas a abrir un? Mira, aí vai. A ver, espera, atención, aí vai. Aí vai. Estades vendo o país. Isto Estades é... vendo Galicia. Estades vendo as maus da mellor cociñeira de 2024. Begoña Vázquez. Que se Guau. cae. Que rico está Aí vai. iso, Que bo invento de facer co queixo este. Pensa unha cousa, que Facer leite estes frito, doces fanse con 4 cousas que temos na casa. Sí, sí. Leite, fariña e ovo. O que se fixo toda a vida. O que claro. se fixo toda a vida, porque eran os recursos que tiñamos. E o queixo, que é máis Exacto, importante. e o queixo. Entonces eran cousas que se facían. Tú sabes facer queixo? Sí, claro. Ah, que guai. Sí, sí. O sea, aí, vamos. É asignatura obligatoria, Anos, Artúa. claro, en plan, é asignatura obligatoria. Xa o sabes, pero hai anos que non fago, pero bueno. En Arzúa, en primeiro de primaria, Pero... a primeira Bueno, asignatura, supoño que nos pasa, vamos que facer pasa tamén queixo. en Vilalba, non? En Vilalba, Seguramente. te chegas en Vilalba, métente na clase en plan, queixo, primeiro de queixo, o suero, Primeiro de callo, queixo. todo aí. Eu tamén sei facer queixo, E despois, metelo aí a fumar, que rico, Que rico, madre mía. Vou marchar con Xulio porque creo que teño que repartir cartos. Vale. Muy bien. Veña, vamos por aí, vamos por aí. Xulio Mato, como podedes comprobar, non está cansado. No, xe non. Estou como a ti. Estás como a mí? Entonces vives ben, Descansado, eh? descansado. Vives Hoxe estou descansado. ben. Imos a Lugo. Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como Hola, estás? Pues moi ben, véndovos aquí, Bueno, no sofá. moi agradecidos. Entendo que estás tomando nota, non? Das receitas. Sí, Sí, ese sí. y O sí, tomo notas. sí, sí, sí. moi creíble, O moi sí, creíble. o sí máis convincente da historia, acabas de decir, No, sí, porque me gustáis moito, sois uns cociñeiros fantásticos. Moitas Tedes un gracias. programa maravilloso. Gracias pola parte que me toca, Manuel. Sí, Son, bueno, cociño... bueno, Fran é moi ben. divulgador. Estupendo. Bueno, veña, Manuel, por 50 euriños, como se chama a receita que fai hoxe o cabelo de Galicia, Xulio Mato? O cabalo. Torradas de queixo afumado. Moi ben, un aplauso para Manuel, que leva os 50 euros bien. voltos con prato. Moi ben, moi ben. Manuel, pois un bico moi grande, parabéns polos 50 euros, xa sabes que este é a tua casa, e participa no sorteo do queixo afumado, vale? Moi ben. Veña, un bico grande. Gracias. Chao, chao. Felicidades polo programa. Moitas gracias a ti por vernos, gracias de verdade, corazón, un bico. Chao, chao. Sonou moi convincente que iba a participar no sorteo, verdade, No, Xuel? bueno, Moi son ben. máis menos convincente do que estaba tomando Sí, notas. é verdade, é verdade. Bueno, vou marchar co público eu porque estou, temos que fazer o sorteo. Vou axudar a Begoña. E como vamos parece que non repartir rematou. queixos, 5 queixos para a xente que está no público aquí, vamos co público. Veña. A ver, colled os números, colled os números. Ai, está todo o mundo co número, non? Isabel tamén ten número, ti tes número. Pode ser o teu número, vale? Ojalá. Bueno, home, ti tamén queres todo, queres probar, queres tal, De queres... momento non pidi nada. Bueno, non pediches nada, tens razón. Entón, vamos sacar 5 números, guardades o número, vale? Se gañades, e o que queremos é que o celebredes un pouquiño, que non sea isto, No. Como se che tocara a lotería, vale? Cando acaba o programa, entregamos os queixos. Saca aí. Un, de momento. A ver. Venga. O 19. Iso que celebración é esa? Aí está. Veña, vamos con outro. O 5. Aí, arriba, aí está, aplauso. Guardad os números, O 8. O meu. O teu. Saca aquí un, Isabel, saca aí. Veña, un máis. A ver. O 1. Aí está, ostras. Levan dobles as dúas, Se va a levar todo. E o último... Guau. O 17. Pero que emoción é iso? Que é isto? A ver, pero un pouco de emoción. Fai. Vale, despois, cando acabe o programa, entregamos os queixos, vale? Isabel, queres vir comigo a ver como vai o asunto? Isto xa vai. No, eso xa podes tirar porque non che vale para nada. Bueno, levarei, non puedo tirar no suelo.
Si non toca a lotería, hai que jardar por si acaso. Sí, hai que volver para a Vamos con Xulio Mato, veña. Un aplauso para ela que está con nós. Veña. Ponte daquel lado de Xulio. Bueno, xa estou listo, A ver que é o que nos trae Xulio Mato, Aí o ademais de tes, mira. queixo rico, O que vou saboroso, facer é ensinar afumado. como quedou isto, para que o vexas, mira. Voy a dar a volta para que se vexa aí ben. Que pasada, que jugosiño está. Mira. Mira, mira que maravilla, cremosiño. Non fai falta dentes. Non fa falta dentes para isto, no. Lingua e paladar. Xa non desfago máis. Dixo a directora que non desfaga tanto, mira, xa arreglei. Sí, Ala. deixáchelo igual que Listo, estaba. aí está. Bueno, crocantiño por fora e super tendiño por dentro. Señoras e señores, despois deste productazo que temos hoxe aquí, que é o queixo fumado, é este super cociñeiro que temos, o que merece é un aplauso para don Xulio Mato. Vamos con Begoña. A ver, ponte deste lado. Aquí con ela, aquí. Aquí Begoña está estou. facendo un leite fritido, Estou rebozando. Quero cheirar. Estou rebozando para unha familia. Apago esto, Bego. Sí, sí. Chao, Pagüeu. Guau, Bego. Está sempre Aí vai. atento, cañotas. Claro, teño que estarlo. Agora, que vamos facer? Estou hasta nerviosa. para empezar. Que vamos facer agora? Bueno, temos a salsiña así de marmelo. Poñémoslle así unha salsiña. E estes vamos regar así. Ai, reja. Aí, un pouquiño. Que tiña pouco azúcar. Sí. Sí, o que tú cantas. Isto é un pouquiño. Hai que comer un cachiño. Isabel, hoxe pode só un pouco. Hoxe, va. Un cachiño solo. Cala a boca. Que eu podo ser. Cala a boca, dime. Tamén lle botei limón, e o limón baixa o azúcar. Si, tamén eu digo. Así, 2 cachiños e listo. E agora, vouche poñer un cachiño de marmirillo, así. Más azúcar, aí. Aí, unhos dadiños. É neja ca cabeza, Isabel, neja ca cabeza. Claro, aí que non hai problema. Que non hai problema. Non, home, non. Pois xa está. Non, men ahora xa foi. Agora xa foi. Aí vai. Tamén eu digo. Así, unhos dadiños de membrillo e listo. Eso é... Evidentemente, se lle demos un aplauso a Xulio, e tamén ten produtazo, e tamén ten estilo, clase, aquí está Begoña Vázquez, outro aplauso para ela. Imos probar, Isabel. Sí. Veña, por aí, pasa por aí. Tentino que é esa alfombra, ponte aí no cabeceiro da mesa. Falsa alfombra. Aquí, aí no cabeceiro, aí. Leva. Chegou o momento, señoras, señores. Chegou o momento da verdade con este superproducto, con este queixo fumado. Temos dúas receitas ricas, saborosas, dúas sobremesas. E Isabel de Mondoñedo ten que ser encargada de probalas, así que cando queiras vas probando e nós, mentras tanto, repartimos cartiños. Que sobremesa fai Begoña Vázquez co seu queixo fumado? Leite fritido. Leite fritido, leite frito, 664-483419. Chamade a voltas co prato, 50 euros en xogo. Vale, así que, por favor, chamade que queremos repartir os cartiños. Que sobremesa fai Begoña Vázquez? Leite fritido. Leite fritido, aí Leite está. fritido. Que che dou un golpe. Suficiente, dixetes? Sí. Chegouche. Vale, moi ben. Imos ir a Aranga. Loli, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás, Loli? Moi ben, encantado de falar con vos. Nós encantados de que chames. Encantadísimos, encantadísimos. Veña, por 50 euros. Dime que receita fai Begoña Vázquez co queixo fumado. Leite fritido. Moi ben, un aplauso para Loli de Aranga que leva os 50 euros. Moi ben. E agora sí, bueno, mandamos un bico grande, Gracias por chamar. A vos, Chao. un beso todas as tardes. Micaza. Chao, Aloíño, chao. moitas gracias, moitas gracias. Chao. Dicía, agora sí, agora chegou o momento de Isabel de Mondoñedo que nos ten que dicir quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe. Bueno, Bueno, eu sinto moito. síntelo... No, terás que... Non podo facer os dous. No. Begoña Vázquez! Begoña Vázquez! Aí está! Bueno, Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. E atención, porque mañán e pasado hai serie na televisión de Galicia. O luns volvemos os da voltas co prato ás 7 da tarde. Estaremos aquí con todos e todas vós. Os elegidos na televisión de Galicia. Mañán, pasado, fin de semana todo. Vémonos o luns, bicos. Chao.